Non sei se che pasa, Alfonso, que ás veces ao chegar a sitios como o Teatro Principal, a andar polas rúas de Compostela, os que nos dedicamos un poquiño a coñecer a historia da cidade, que nos entran esas ansias, non, de pechar os ollos e imaxinar como serían determinadas épocas a cidade, non, revivilo. En este Teatro Principal xa non só tamén pola música ou polo teatro, senón, por todo o aspecto social, toda a historia da cidade, non, que de certo xeito tamén se viu reflectida aquí nas táboas deste escenario. Se che parece, gustaríame que nos levaras un poquiño a esos anos 60, esa década dos anos 60, coa agrupación de señeira aquí en Compostela que eran os Siquis. Pois sí, os Siquis, por exemplo, foron un dos conxuntos que exactamente no momento anterior a que chegase o movimento beat e cambiase todo o panorama musical no mundo, pois fixeron unha música que estaba baseada primeiro no rock and roll, máis primitivo, pode ser desta maneira, pero que tamén tiveron incursións na música de jazz, xa que, como nos lembraba José Antonio Miniño Couto, o contrabaixista de Los Siquis, eles eran un grupo que tiñan influencias de músicos de jazz franceses e que incluso nestas mesmas táboas, cara ao curso 62-63, facían improvisacións en pasaxes de varios compases musicais que non era o habitual realmente e que había que ter unha mente aberta para comprender. De feito, el me dicía que o público xeral facíaselle un pouco estrano este proceder, pero aí vemos unha primeira base de como un conxunto compostelán nun teatro da Rúa Nova pois fala de facer improvisacións en temas de jazz. Claro, e si dis que lle resultaba entón ao público tan extraño, polo menos curioso, de onde sacaban esas, bueno, ese coñecemento de outras músicas máis modernas ou dun facer distinto, non? Pois no caso de Miniño Couto, el xa viaxara a París un ano antes deste curso 62-63 e visitara as caves destes suburbios parisienses onde se empapou un pouco dos combos que ali improvisaban tivo acceso por mediación dun amigo que vivía ali porque non estaba aberto a todo tipo de público, pero puido ver a luminarias como Memphis Slim e outros grandes músicos da época. Pero tamén resulta curioso, non, como ves eso en Francia e como exportas, non, como ao revés, importas ese facer, dicir, quenes eran os seus músicos, os seus integrantes, que formación tiñan, que instrumentos tocaban? Pois o conxunto de Los Siquis tivo unha primeira formación, como comentaba antes, baseada no rock and roll, pero esta segunda etapa estaba conformada por Miniño Couto ao contrabaixo, Isidro Carrillo ao clarinete, José Luis Braje Ballesteros ao piano e Manolo Tojo á batería. Entón, esta formación permitíalles adoptar a súa música a un combo de jazz medio tradicional co que interpretaban este tipo de cancións e improvisacións. No teu libro, en Compostela, citas que eso, que sí que hai un cambio de repertorio do grupo, dende, comentas, dun repertorio máis italiano a un máis norteamericano, como nos dis. É dicir, como estaban tan á última? É dicir, compoñían as súas propias cancións ou eran versións sempre de outras En agrupacións? principio adicábanse a versionar, era o típico, sempre se fai por imitación en principio e cando te botas un pouco máis a aventura, pois xa fabricas as túas propias composicións, pero neste caso os grupos, os conxuntos composteláns, os seren
conxuntos universitarios primordialmente, tampouco lles daba moitísimo tempo a evolucionar, eran grupos bastante efémeros, duraban o que duraba o curso e limitábanse máis ben a versionar e non a ter unha evolución que lles permitise xerar ou crear música propia de seu. E o que si era moi curioso, tamén o que comentas, é que coidaban moito a súa estética. Sí, a ver, penso que tamén vai un pouco paralelo coa época. A forma de vestir de hai 50 anos xa implicaba un pouco andar engarabatado, con traxe de chaqueta, e a estética pois iba un pouco en esa línea que hoxe en día xa non está tan a par, non? Pois tamén me quedei con unha cousiña, falábamos un poquiño do jazz, e falábamos de que ata incluso, tes referencia de, bueno, polos seus integrantes, non? De que mesmo tiñan algunha sección na que chegaban a improvisar. Sí, refírome por exemplo, a testemunha de Miño Couto co conxunto Los Iquis, que sí que facían varios compases de improvisación que non era o habitual Nin realmente, tampouco non? penso que o público Mm. o esperara, non? Moitas veces. E a pena que non temos grabacións, nin temos partituras en apenas máis que as testemunhas dos integrantes supervivintes destes combos que non lo contaron para que os soubéramos, pero pouco máis se pode igual pois atopar non? Nesta arqueoloxía musical. Pois sí. E a importancia dos discos, o sea, é dicir, eran coñecedores porque moitos deles eran estudiantes, non? Sobre todo de mediciña, se non lembro mal, a esa chega, a esa relevancia tamén que tivo o comercio musical dos discos, non? Sí, os discos eran a principal fonte de recursos para os músicos xunto coas partituras e algo da radio. Tamén sempre dende a limitación que supoña pois o prezo dos discos, xa que un LP era un artículo de luxo e facía falta pois aforrar bastante tempo se non eras unha persoa con moitos posibles económicos, pois había que aforrar bastante para comprar os discos e despois o sistema da radio ou das partituras tamén eran moi limitados porque dependían tamén da escaseza. No caso da radio había que igual estar moi pendiente de que se emitise certo tipo de música e anotala ou de alguma maneira saber música tamén para poder anotar ou ter un cifrado persoal ou no caso das partituras pois Que mágoas as tamén. partituras, non? Que non se conserven máis, que non teñamos máis É vestixios. unha mágoa, sí. Algúa cousa apareceu da que daremos conta próximamente e agardamos que vai aparecendo máis documentación porque a investigación nunca cesa e sempre queremos saber máis. De verdad que noraboa, ademais, tamén polo teu libro, Compostela, un libro Graciñas. sen dúbida de referencia, porque abarcas dende eses anos, finais de anos 50 ata a década dos 70, con todo el uso de detalles, imaxes, é dicir, todo o que ao final buscamos tamén nos libros de investigación, en ver ese, como que decíamos, non? Ese trasladarnos a ese momento, a esa época, ver as imaxes. E de verdade que todas as referencias que fas, toda a información que aportas, non? Em, seguirías avanzando máis No na tempo, dis. investigación, digo, desa época? Aínda A, quedan máis cosas por coñecer? a verdade é que sempre é tentador facer unha segunda parte que documentase os anos 80 tamén, que é unha época na que xa en Compostela, en Galiza, pois polo menos a música de jazz sí que colle outro pulo. Eh, Se moderniza e faise algo moi distinto e de feito hai máis fontes nas que tirar do fío, pero tamén
doutra forma interésame seguir buscando un pouco na época que tratei, porque considero que aínda pode dar sorpresas. Non sei se, bueno, seguindo un poquinho co Psiquis, pero outro grupo tamén, non sei se podíamos facer referencia un poquiño, que eran os Sky, non? Esa relevancia que tivo ese grupo e do que apenas se coñece, non? Falamos de decir de, cantos grupos, canta incidencia tivo aquí Santiago, sobre todo tamén moi vinculada ca universidade, non? Os estudiantes. É dicir que apenas se sabe ou polo menos, gracias a digo, a exemplar, o sea, con exemplos como o teu libro, non, que temos eso xa escrito, podemos facer. Poderíasnos adiantar un poquiño dos Sky? Pois o conxunto Sky, para min son o primeiro gran conxunto moderno compostelán, que se fundan máis ou menos en setembro do ano 53, co comezo do curso universitario, como non, xa que eles eran estudantes de farmacia, perdón, case todos, eles fixeron absolutamente todo o que podía facer un conxunto, creo. En primeiro lugar, inauguraron o Hostal dos Reis Católicos, no Apóstolo Ano Santo de 1954, pero despois pasaron a Madrid a tocar os hotéis e salas de festas máis importantes do momento. Logo, iniciaron un periplo por salas vacacionais ou de temporadas estivais polo sur do Estado español, onde pasan a tocar en cruceiros do Conde de Ibarra, dun xeito xa internacional, dando a volta ao mundo en varias ocasións, actuando dende o Cabo Norte até Ushuaia, pasando por todo o Mediterráneo, e isto sen comezar os anos 60 aínda, case, non? Os aínda precursores. Polo camiño inauguran a televisión española en 1956, son pioneiros da electrificación das guitarras xa dende principios dos anos 50, cando marchan do hostal deixanlle o sitio a Alberto Romo e a Enrique Paisal, que despois fundarían Los Tamara. De feito, os Tamara mencionan a un dos guitarristas de Sky, a Saturio Fuentes, como alguén que lles aprendeu a tocar a guitarra ou lles deu un par de trucos, non a tocar exactamente, pero sí que lles aprendeu técnicas de guitarra eléctrica aos Tamara. O sea, hai unha serie de detalles, de historias. Carlos Vázquez, outro dos guitarristas do conxunto Sky, foi premio Sarasate de violín. Hai unha serie de personaxes que pasan por este conxunto que o fan moi especial e que nos preguntemos por que non sabíamos nada deste conxunto Sky até hai ben pouco. Eu pois tiven a sorte de coñecer algúns dos componentes que xa faleceron, que me contaron unha chea de cousas e á vez achegaron documentación acreditando todo isto que... Que importante Claro. o tema dos informantes, no caso das músicas populares urbanas, como no teu caso que estudias rock, ya, o pop. E ver ese panorama, non, que inundaba as rúas, os locais hosteleiros, supoño, pero tamén o teatro, non? É dicir, que estaban plagando case todos os ambientes da cidade. Pois sí, de feito, Carlos Vázquez, cando lle concederon o premio Sarasate, fixeronlle unha homenaxe nestas táboas, onde coa presencia do rector e casi hasta do cardenal e de toda a grei estudiantil, pois engalanaron o teatro poñendo adornos florais e todo tipo de ornamentación para facerlle unha homenaxe porque conseguira ese premio. É algo bastante significativo que a músico na súa propia cidade en vida e no momento de ter un logro desta magnitude se lle faga unha homenaxe, penso que
que igual deberíamos recuperar un pouco ese tipo de actitudes. Pois sí, que necesaria, así, dignificar todos estes grupos, estes músicos, non? Mm. Por que de repente pasa o tempo, non hai tantos anos, e se esquecen grupos como os Psiquis ou os Sky? Pois eu considero que igual que no tema dos conxuntos universitarios é un pouco polo que comentábamos antes, non? Son conxuntos que se forman durante os cursos universitarios e non vai máis aló das pretensións de que pasalo ben, desfrutar, e cando chegan os exames hai que estudar e os grupos desaparecen. E cos cambios de matrículas ou rematarem as carreiras, o desperdíganse os componentes así é. Desaparecen os grupos. No caso de Sky, pode haber un pouco disto, pero tamén eles era un grupo viaxeiro. Botaron máis carreira en Madrid ou quizáis en Sudamérica que en Santiago de Compostela. Eran originarios de aquí e tamén aproveitaban que eran farmacéuticos para estas viaxes, facer visitas, traballar tamén do De que estudaran comerciais eles, tamén, non? que curioso. Entón é un caso distinto, curioso, pero o resto dos grupos, o ser grupos universitarios e desaparecer, tampouco lles deu tempo nin a gravar a case ningún, e claro, non quedan documentos públicos, si privados, que testemunhen o paso ou a pegada destes conxuntos na vida compostela musical. Pois xa digo, que é necesario coñecelos, que é necesario traballos como o teu, xa iba a preguntar se podemos esperar un próximo anos 80. Sempre está en mente. Non podo aseguralo porque eu quería facelo, pero acumúlanse os proxectos, acumúlanse os chollos e non nos dan 4 vidas para facelos todos. Esperemos que sí, pero ainda non se pode Pois anunciar. ojalá.